Momentos de tensión vivíronse esta mañá durante a protesta dos bombeiros dos parques comarcais ante a Deputación de Pontevedra. Un centenar de traballadores de toda Galicia trasladáronse a Pontevedra para participar nesta movilización, unha nova protesta coa que seguen a reclamar máis persoal e mellores condicións salariais. Estamos a reclamar a unificación de condicións para os bombeiros comarcais de Galicia. Agora mesmo hai 7 convenios diferentes que valoren a nosa profesión correctamente, porque ni tan siquiera cobramos a perigosidade do traballo que realizamos. Unha que fagan dotacións de traballo seguras para os traballadores, porque agora mesmo estamos 3, que non somos quen, siquiera de garantir a nosa propia seguridade como para garantir a do cidadán ao que nos debemos. Estas melloras pasarían, explican, por dotar de alo menos 7 bombeiros máis a cada un dos 25 parques comarcais de toda Galicia. No referente á suba salarial denuncian que a día de hoxe só perciben 20.000 euros brutos ao ano. Como medida de presión non desbotan incluso chegar a declararse en folga de fame. Como última medida, barallámola outro día na Asamblea, está claro que agardamos que os políticos nos reciban antes, que se senten a negociar con nós con ganas, porque levamos en negociacións abertas casi 2 meses con eles, coa mesa de negociación creada, estánnos a ningunear e a non aparecer nas reunións. Creo que o que estamos a pedir é algo totalmente lóxico para os bombeiros de Galicia. Pero non parece que estas reclamacións vayan ser escoitadas dende os consorcios que forman as 4 deputacións e a Xunta de Galicia. Hoxe o presidente provincial de Pontevedra pedía aos bombeiros realismo nas súas reclamacións salariais. Quería instalos a que dentro do que son as súas reclamacións pois que foran realistas. Aquí hai un conflito moi enquistado, era importante o plantexamento de propostas que fosen viables. Tanto as 4 diputacións, onde hai 2 do Partido Popular e 2 do Partido Socialista, e a Xunta, pois estamos totalmente de acordo nos ofrecementos que lle facemos a este colectivo. Os bombeiros están en folga dende o pasado mes de xuño para defender estas reivindicacións. Manterán a súa negativa a realizar horas extra, aínda que esta medida siga a supoñer o peche dos parques por falta de efectivos. En canto ás movilizacións, o vindeiro luns concentraránse ante a Deputación de Ourense. O venres 27 de outubro farán o propio ante a da Coruña e o martes 31 na de Lugo. O calendario rematará cunha manifestación en Santiago de Compostela o día 17 de novembro.